E por último, tamén vimos de abordar a creación do Comité de Seguimento de Execución dos investimentos dos presupostos xerais do Estado para o ano 2017 no que afecta a Galicia. Como goberno autonómico non podemos limitar a valorar o dato positivo de que Galicia é a segunda comunidade autónoma con maior investimento per cápita no conxunto do investimentos do Ministerio de Fomento, senón que o que temos que velar adicionalmente é porque o nivel de execución dos presupostos do Estado realmente sexa un nivel de execución alto. O punto de partida é efectivamente positivo. Estamos entre as comunidades autónomas a segunda en términos de investimento por habitante. Entre Castela e León e Galicia é o territorio de maior investimento de España, e o único que tratamos é que esta boa noticia do principio chegue ao final e que este presuposto se execute. Co obxectivo de conquerir que o tren de alta velocidade dunha forma moi singular entre en Galicia a finais do ano 2019 e tamén co obxectivo de proseguir as infraestructuras viarias, portuarias e aeroportuarias consignadas nos presupostos. Esta comisión funcionará con carácter trimestral, contará con 4 conselleiros e realizará un labor exhaustivo de recollida de datos e seguimento dos mesmos.